Este é un acto pristilianista. Sí, como facía Pristiliano, porque une o humus, a terra, o homo, o ser humano e o cosmos. Imos facer unha comunicación astral. Alex, estáis preparados para tocar? Pois vamos entón. 1, 2, 3... ¡Veña! Un aplauso para todos lados. Non vai que non hai caso. Si queres, é un regato de agua que estaba totalmente atuído. Nadie sabía que existía o regato, non? E hubo que buscar o regato, pedir unha pala e pouquinho a pouco. Como se chama o monte que hai ao fondo? Parece que non é de aquí. O monte do Castelo, que nos observa. E por aquí viña este regato, como se chamaba, ninguén sabía del? Fonteliño. No, Fonteliño era abaixo. Está un Fluxán. O Fluxán, vamos entonces, veña. Podes vir por aquí que aquí está seco, Vamos, vamos. Ir para hacia o medio. Sí. Hai que seguir a levada. A chegar algo rápido, anda. Bueno, sabedes... Eu sempre quise vivir aquí, facer a ruta do chimpi, chimpan, chimpón, no calpón, o festival. Vena, eu sou de graza. Leva o brazo, vai. La, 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 hey. La, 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 la. Chimpan, chimpón, no calpón, xa empezou o festival. Nena, eu son de Cal. Esta é unha historia de amor. Estamos aquí no Froxán. Paco, aquí hai uns anos non había nada. Era unha silveira. Paco, antes de marchar a Venezuela, o día anterior, veu aquí moer. E o día seguinte Sonaxa lle tiña maleta para marchar a Venezuela. Pasou o tempo, retornou, entendeu, xa non había muiño, e el tiña a súa ilusión profunda, grande, de que había que recuperar o muiño e que o muiño tiña que moer. E conseguíchelo. Un grande aplauso para Paco Amoraco. Ahora, tenho que dar unha noticia que non vai ser moi todo agradable, pero o peor que me podo sentir son eu. Como sabedes, en todas as parroquias sempre hai un mano negro, un sei que quere facer daño, non? Entonces, botámoslo peirao arriba, hai un traballo inmenso, máis Miguel do Peizal, que debe estar por aí, Miguel, gracias a Miguel. Está Miguel, un aplauso para Miguel. Un aplauso por Miguel. Alto. Ayudamos a facer ese transporte, escapámoslo, e por 6 veces botárnoslo abaixo. Entonces, sabemos quen é, pero como dice que non se pode tocar o peirao, que non sei que, parece que houve algún chamamento por aí, esta noite non lo botaron, pero ahora mismo, como hai pouca agua, non se move, pero teño un vídeo para enseñarvole a fariña aí moída, que o tenía sin mover. Bueno, e sobre todo tes un poema que quero recitar. Moi ben. A ver ese poema. Tes un poema que queres compartir. Bueno, vamos. O poema na casa. Onde vai recitar o poema? Aquí ou na casa? Na casa. Bueno, pois entón vamos a tua casa e escutamos o poema. Non queren mirar moito. Vamos a mirar. Vamos a ver, veña. O moinho está todo... Verdade, vai ser complicado estar todo. Bueno, empanada, o cheiro. Enseñarvos un cuadro que fixen aquí da festa das folladas. Espera, ven aquí. Salgo por fora, Paco. Tiene que non hai luz, eh? Salgo por fora. Enseña a xente. Vale, poñémoslle luz. Sí, a ver. Enseña a xente.
Cada lugar, como sabedes, ten nome. Paco moeu, que lle mandou a súa nai, e o día seguinte marchou a Venezuela. Pasaron os anos, fixo esta casa e recuperou o muiño. É un momento de máxima felicidade. En riba dese muiño había unha rapaciña, unha súa filla, Janet, que anda por aquí. O muiño é un símbolo, de un punto de encontro, de palabra, de música e de alegría. E por eso Paco fixo este poema. Vamos a ver. Un aplauso poderoso. É pequeno e corto, un poema pequeno que eu inventei esta mañán así correndo porque non me deu tempo. E o primeiro que se me ocurriu puxe nostalgia dun emigrante, non? E dice: nesta nosa Galicia rural na provincia de Pontevedra, unha parroquia chamada Cans de hai 23 anos celebra un gran festival. Cans ten un valle encantador e regatos con campos cheos de flores. Forza na voz. Nesta tan especial podemos encontrar un valle sin traballar, o sea que un valle de traballar. Pero sin embargo, dice aquí, sin embargo, os ríos se deixan contaminar. Por eso, desde aquí, hoxe quero facer un chamamento a todos os propietarios que volvamos a terra a labrar para ter millo para mover no muiño do Fluxán. Se falo de todo isto é que me acordo daquele ano do 25 de julio de 1968, día de Santiago Apóstol, que tuve que emigrar. Da miña casa marchei chorando despois de andar toda a noite no campo regando. Cando cheguei a casa de madrugada, a miña nai tiñamos desayuno feito e un cacho de empanada. Mirei para ela con báguas nos ollos como ela choraba. Dime media volta e démonos un abrazo de despedida que me fixo temblar, porque marchaba empeñado e non sabía como podía pagar. Por todos estes recordos, a nosa cultura, tradicións non podemos olvidar para que Galicia volva a brillar. Galicia, ti eres un xardín de flores que encantas aos forasteiros, que cando veñen a verte con gusto gastan o seu diñeiro. Moito máis podían gastar se viñeran ao Festival de Cans. Se viñeran a este gran festival, que ten un gran legato que nos deixa Alfonso Pato. Viva Cans, viva este gran festival. No, bueno, a ver, contaba aquí esto que para min o muiño, o sea, como toda esta baixada dende o Paizal ata cruzar todo, baixar o muiño, a costa do muiño e cruzar esa fronteira a Atios, pois é un camiño que se repetiu na miña vida xunto coa miña mellor amiga María, que é a filla de Josefa e de Suso. E bueno, son como esas repeticións que se van quedando no corpo e que de alguna maneira marcaron moito. Eu non era consciente hasta que, pois, cando presentei en Cans a peza con Mercedes. E eu con María, pois, entrábamos moito no tellado do río e imaginábamos moito o noso futuro, como sería, ríamos moito. Entón foi para mí algo dos lugares. El TDA de mi padre. Diagnosticado. Y bueno, pues eso, como que para min hai algo dos lugares, de esos lugares que son fodar, que marcaron moito. Entonces, cando vin a Cans e bailei esa peza con Mercedes no galpón, rodeada de toda da miña xente, desa sensibilidade que vibra conmigo, pois de pronto tomei consciencia, porque pasou algo moi especial ese día, tomei consciencia da importancia que ten o territorio. Pois Mercedes fixo unha lectura cando me mirou mirando o castelo, empezando a bailar, díxome: agora entendo onde sale a tua enerxía e a tua forza, e eres como representas esa pedra, a do castelo. E despois tamén unha anécdota que repetín moito, que comentei nun dos premios que me fixeron, que foi que alguén, non me lembro que me encantaría saber quen foi, unha muller maior, unha veciña, díxome que cando me vou bailar que non entendera nada, que sempre estamos con estes temas do que non se entende a arte contemporáneo, pero díxome algo super bonito que para min foi moi significativo e importante na miña obra, que foi, eu non entendín nada, pero pasoume algo moi forte polo corpo que me fixo vibrar e emocioneime. E para min aí foi o meu logro, porque eso é o que vai que nos sentir e onde está a comprensión. E iso son palabras que se quedan, que se imprimen no corpo, que viaxan no tempo.
eso é o que somos palabras no corpo que estamos aquí, e para min todo isto que eu me funde aquí sin sabelo, sin pensar que o sabía, pero o meu corpo o sabía, pois dime conta, pois por eso digo que é tan importante estos contextos como os que xerades no Festival de Cannes, porque moitos que nos dedicamos á arte ou a outro tipo de disciplinas, o que sexa, recordar, volver a raíces é importante, por eso é tan importante cuidar a cultura, cuidar os lugares, repoñer os lugares que estaban derruídos para que, bueno, para que volvamos a que darlle valor. ¡Viva Cannes! Falou Janet, falou ben. Ese encontro con Mercedes Peón absolutamente maravilloso. Que ti dixeches, chegamos a un lugar lindo. Agora que sabemos os nomes, as historias, os porqués, vírase parte de nós. Algo maravilloso, porque Cannes é unha emoción. Cousa digna. Celebre Cannes. Temos que seguir. Notades que hai un cambio de temperatura. Hai malas vibracións. Estamos nun sitio misterioso. É a fronteira entre Cannes e Atios. Sí. Non eras consciente, non, desa transición. E detrás de vos, esta pedra... Pasade pa aquí, por favor. Pero, perdón, parece... Era Pois é o lugar da escisión entre Atios e Cannes, inda que temos xente de Atios moi integrada en Cannes, por exemplo, Jolia Gaiteira. Gaiteira! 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 Recordemos os nomes bonitos: Adroza, Campo do Muiño, Río Vello, o Canizo, o Campo do Eido, a Gelonga, o Arieiro, a Lagoa, a Pedreira, o Carballo de Arriba, o Río do Porto, a Dálvora. Dálvora, aí puse todo, coña. Dálvora, que eufonía están tanto en nós. Pero aquí é un lugar de fronteira onde pasou algo duro, algo misterioso, algo extraño. Onde estás, Mari? Aí. Mari, que pasou aquí? Que é ese número? Que é esa cruz? Que é esa pedra? Bueno, pois aí hai unha fecha. Non se sabe moi ben como, e hai unha cruz un pouco máis característica que é o que o distingue. Unha cruz de Caravaca. Exactamente. Aquí está a cruz. Arqueóloga, Indiana Jones. Ah, sí. E aí hai unhas letras tamén. E aquí está 1869. 69. Bueno, pois... busquei na Wikipedia toda a información que puden. Non sei se é verdade, se non, pero decían que pasou moito por aquí, por a zona de Vigo, que foi cando viu a peste. Viu un barco con xente, a peste negra entrou a Europa por Vigo, e a partir de aí fíxose a illa de San Simón. Todos os barcos que entraban despois tiñan que facer unha cuarentena aí, pero por onde entrou a peste negra aquí, e parece ser que tanta xente que morría, pois non había sitio factible nos cementerios e todo iso, e que nas aforas facían fosas comuns. E esta cruz, según Wilkie e todo isto, que non sei se é verdade se mentira, pois pódese pensar que hai pois un soterramento de... Ben, aquí teníamos que estar... No, de Marisol. Dos 4 ventos! Pero achéguense! Como se chamaba o seu home, Maruja? Pepe. Pepe era o gaiteiro por excelencia. E aquí ensayaron nesta casa. Imaginádevos naquel silencio, aqueles anos. Cando había aquí música, todo o Val de Cannes enchese de melodía. E era absolutamente maravilloso. E era compartir a música en estado puro. Os 4 ventos, que viviron tantas aventuras. Onde iban tocar os 4 ventos, Maruja?
Chamaran. Pero por que zona? Por onde tocaban? Por aquí, por Atios, por Cans, por... Bueno, por los solteiros, Cendo. Sí, señor. E coincidían con Tamara? Tocaron con Pucho Buedo? Con mítico Pucho Buedo? Levaime, airiños, como unha folliña seca. Ben, pois é a maravilla. Estas historias tan bonitas que estamos descubrindo estaban ocultas, non esquecidas, pero ocultas. Que estaban nesta casa, aquí todo o mundo sabía, pero a xente que viña a Cans non tiña noticia de tanta maravilla. Pero había unha cinta cunha grabación dos Catro Ventos que estaba en posesión de Marisol. Un aplauso para Marisol, a filla dos Catro Ventos, en a rumba dos Catro Ventos. ¡Bravo, Jan! Salía caro, también con la que salía de mes, salía caro, estamos también. Buenos días. Buenos días.